Neste país noso temos unha toponimia bastante curiosa e singular moitas veces. Por exemplo, temos lugares como Par de Rubias, que calquer estudioso da etimología pode dar coa raíz sin problema ningún. Ou Per de Canai, que o máis seguro bautizaron así a zona en recordo dunha muller que xojaba moi ben a brisca. Logo estaba Boi Morto, coitado. Ou tal, que probablemente quedoulle porque a persona interrogada ou tiña moi mala memoria ou quería preservar a súa identidade a toda costa. Eu son fulano de tal. Logo estaba o Queixón. Isto debeu ser por a agenda zona que iría a procesión dos mortos de Santa Marta logo a volta explicaba aos veciños o tema. Tamén temos o Quinto Pino, que seguramente irá menguando a distancia a conveniencia do nematodo. O Alto do Halo, un auténtico nombrazo cuna do único cantautor heavy que hai por estas contornas de nome Polbazo. Pero bueno, aquí vamos. As raíces deste nombrazo son ampliamente estudiados polos expertos en léxico, morfemas, prefijos, etc. Pero ás veces atravesase algún e é imposible darlle co orixe. Nas costas do Cabo Silleiro existe unha pedra chamada Cunichán. Este coqueto topónimo foi objeto de estudio para intentar averiguar de onde viña tal sustantivo. Para este fin, o Instituto de Estudios Miñorán contratou a tres filólogos expertos, cada un deles en filoloxía germánica, latina e celta. Así, espetaron os fuciños dos documentos históricos e chejaron a varias teorías, como por ejemplo que podía vir do latín cuniclus, que significa cuello. Pero bueno, non acababan de mirar que facía co cuello no medio do mar. A ver, vendo o resto da toponimia, seguro que chejaron a conclusións varias, como que podía vir das antiguas costumbres das mulleres celtas de untala con hincha en aceite de non a la jareta, nun penedo calquera, e acto seguido frejala compulsivamente contra o talismán de turno que tibera máis a man, como por ejemplo a laxe dos penes en tabuexa. E chamara iso, pois, ritual da fertilidade. Que ben podía ser o origen da palabra cunichán. Pero a ver quen era valiente que se puña a rastrejar sala no medio do océano. En fin, un dos filólogo desesperado parou nunha tasca da zona e despois de enviar unha chiquita de viño ocurriuselle preguntar se alguén sabía por que esa pedra se chamaba cunichán. O mentón non vou saber, contestoulle un paisano. Foi polo barco que se afundiu aí. Que barco? O cunichán naufragou nesas costas fai máis de 100 anos. O investigador seguiu a pista do barco cunichán, pero non andaba topado ningún barco con ese nombre. Así que buscou información sobre naufragios e veu cun barco inglés chamado Collingham. O Collingham era un barco de vapor inglés que viña de Alexandria cargado de algodón e cemento e iba a entrar no porto de Vigo para cargar carbón. Pero chocou contra unha pedra chamada Atravesada en Silleiro e afundiu. Os veciños foron a estas costas a mirar como afundiu o barco e desde lonxe lían Collingham, pero claro, fixeronlle a traducción simultánea a Cunichán. E desde aí se lle quedou o nombre a pedra coa cal topou o barco. E bueno, esta foi a historia do Cunichán, máis ou menos.